O lugar onde vivimos, o noso nivel socioeconómico ou incluso o noso xénero son factores que entran en xogo ante un diagnóstico de cancro. A Asociación Española contra o Cancro denuncia as desigualdades que se dan á hora de enfrontarse á enfermidade. Factores como o lugar onde residimos ou o nivel socioeconómico e incluso o xénero van a ser determinantes á hora de que da forma, non, en que unha persona se vai a enfrentar a un diagnóstico de cancro, incluso unha familia. Hoxe celebrase o Día Mundial contra o Cancro e a asociación publicou o seu primeiro informe sobre a inequidade desta enfermidade. Chama a atención sobre o problema económico. Calculase que o cancro provoca un custo ao 41% das familias superior a 10.000 euros e case 30.000 pacientes non poderían asumir estes gastos. Poden facer máis vulnerables a familias que xa se enfrentaban dende unha situación de dificultade económica ou incluso persoas que non as tiñan poden chegar a ser persoas vulnerables. Máis do doble de mulleres que de homes non chegan ao salario mínimo interprofesional, non? Polo tanto, xa falamos de que son elas en maiorías que parten de dificultades socioeconómicas. Ademais, encontramos, os datos nos mostran que son elas as que van a sufrir máis soidade non desexada ou maiores alteracións a nivel emocional durante este proceso. Por iso, na súa nova campaña, a asociación asegura que non todos somos iguais contra o cancro. Por exemplo, acceder aos tratamentos pode ser máis complicado en función do noso lugar de residencia. As posibilidades de chegar por exemplo, a un hospital, non, para poñer tratamento. Hai persoas que teñen que desplazarse 1 hora, 2 horas, 3 horas para poñer un tratamento do cal depende a súa vida, non? A campaña advirte incluso das desigualdades que se dan na prevención, determinadas sobre todo polo nivel socioeconómico. Sabemos que persoas con nivel socioeconómico máis baixo teñen máis prevalencia de obesidade, de consumo de tabaco, por exemplo. A Asociación Española contra o Cancro puxo en marcha tamén unha recollida de sinaturas para chamar a atención sobre estas dificultades. Poden asinar na web acuerdocontraelcáncer.com. Que todo o mundo poida acceder por igual aos programas de prevención, que todo o mundo poida ter por igual o acceso a tratamentos e que todo o mundo poida acceder igual a resultados de investigación. Para intentar paliar estas dificultades e outras moitas ás que se enfrontan os pacientes oncolóxicos, dende a Asociación Española contra o Cancro recordan que ofrecen numerosos servizos e axudas para os pacientes e as súas familias, de xeito completamente gratuito.